Un galego pai da nación argentina. Se che digo Bernardino de la Trinidad González de Rivadavia, é posible que non o coñezas, mais foi o primeiro presidente da nación argentina, eleito no ano 1826. Naceu en Buenos Aires, mais o seu pai era de Monforte de Lemos, e aínda que a súa nai nacera na capital argentina, é certo que o seu pai tamén era de Monforte de Lemos e a súa nai tiña orixes en Camariñas. Bernardino participou no Terzo de Galegos, que se enfrontou á invasión inglesa no ano 1806, un terzo formado por emigrantes galegos e do que procede o mítico lema de nantes mortos que escravos. Foi considerado por algúns unha das figuras máis importantes da Argentina e rexeitado por outros principalmente polas súas reformas eclesiásticas. O certo é que durante o seu mandato abriron museos, bibliotecas e universidades. Bernardino faleceu en Cádiz e deixou escrito que non quería voltar nunca máis a Buenos Aires. Con todo, os seus restos foron repatriados uns anos despois á capital argentina. A historia non rematou aquí, e no ano 1932 abriuse o seu mausoleo na Praza 11 de Setembro. Hoxe en día, un galego é considerado un dos pais da nación argentina e o primeiro heroe civil dos argentinos.